Xa fai máis de 3 anos, porque estes bichiños é a quinta camada xa da colonia. O sea, de canto en total estamos a falar aproximadamente? 20 e pico máis as nais. Esa é a nai destes que están aquí. Exactamente, que é a quinta camada xa que naceu aquí nesta finca do lado. A quen pertence o control sobre esta colonia? Sobre o Concello. Sobre o Concello non nos fai caso ningún. Teño papeles de denuncias, de reclamacións, de chamar a Servigal, de chamar ao Concello, de chamar ao Consorcio das Mariñas. Aquí todo o mundo se limpia o papo a súa maneira. Vese que os olliños, a saúde destes animais non... Non están ben, estes gatos non están ben. Estes gatos necesitan cuidados veterinarios e aparte un control do que é a raza, porque moitos seguramente son femias. Entón o único que facemos é multiplicar e ao final nadie fai nada. Nadie fai nada e se están pasando por Arco do Triunfo, como repito, o artículo 22 da Lei de Bienestar Animal. Tamén dáse a circunstancia que vos na casa sodes moi gateiros, non? Xa non é que seamos gateiros ou non, eu penso que é unha labor humanitaria que ten... Sabes que non é todo o mundo así. Bueno, xa, pero a ver, eu tampouco son como todo o mundo.